Francisco Fernández Naval, outra vez, na Illa Lobeira. Na Illa Lobeira. Que tal? Moi ben, maravillosamente, sempre aquí contigo. Que tal esa viaxe no Leviatán, ti de patrón? Como se che dá o tema de patrón? Bueno, tú dirás. Eu creo que vas a ter que sacar o título de patrón xa, Neso ando. Se non hai pandemia e non hai confinamento para o ano que ven, si que o farei porque tiña pensado facer este ano. Bueno, a verdad que o seu día é perfecto, para estar aquí, calmiña, vires tranquilo, sí, maravilloso. Comer aquí, nadar aquí, que tal a auga? A auga estupenda. Estás todo cheo de iodo ahora, non? Ahora sí, cambiou o meu pH. Bueno, xa te presentamos aquí o ano pasado, este ano volves aquí porque eres un escritor prolífico, non paras, está o teu cerebro aí dándolle. Este vemos a falar dun libro que se vai a presentar mañán, creo, non? Mañán preséntase no Ézaro, é un acto que a ver como resulta, é un acto que ten dúas partes, a primeira presentación do libro en espacio pechado, e logo, dado o carácter do libro, pois vaise descubrir unha placa, unha especie de memorial, porque o libro fala de un mozo do Ézaro que morreu no campo de concentración de Mauthausen, o sea, que é unha vítima do Holocausto. Entonces, mañán vais a presentar no Ézaro Manuel Rodríguez Louro, do Monte Pindo a Mauthausen. Sí, porque Manuel Rodríguez Louro era un dos fuxidos no Monte do Pindo. El fuxe ao Pindo ao principio do verán do ano 1937 para evitar ser reclutado por o exército franquista. Fuxen ele e o seu irmão Joaquín. Xa antes estuvera fuxido tamén no monte o seu irmão maior Manuel, pero no verán de 1936, no inverno de 1936 ou 37, que debeu ser durísimo, el non aguantou e entregouse. Non o condenaron nada máis e nada menos que a formar parte das tropas franquistas que combatían en primeira liña. O ano seguinte, cando fan unha segunda gran leva con mozos galegos para levar para o exército franquista, Manuel e Joaquín escapan ao monte, daquela o monte albergaba a moitos fuxidos, quizás máis de 200 fuxidos homes que fuxían do paseo nocturno e da morte, do cárcere, mozos que fuxían o alistamento obrigatorio nun exército co que non querían combatir. Entonces, Manuel e Joaquín escapan aí, por eso o título fala de Manuel Rodríguez Louro do Monte Pindo a Mauthausen, porque el vai a morrer en Mauthausen. Entonces, os dous lugares están sinalados no título do libro. Como se cruza Manuel na túa vida e quen era Manuel? Como se cruza na túa vida? Por que sabes ti de Manuel? Bueno, soy de Manuel porque desde que viñen para aquí, para este territorio no ano 83, máis ou menos, empecé a subir ao monte con xente que subía. Eu lera a Barrero Barral, e Barrero Barral falaba da historia do As. O As é un barco que un grupo de mozos secuestran, entre eles Manuel e Joaquín, para escapar de aquí. Cando subía ao monte as excursións, que durante moito tempo subín xente que me chamaba para se lles amosaban ao monte, autobuses, chegaron a vir de Pontevedra, de Coruña, de Santiago, de Ourense, eu levaba, sempre contaba a historia do As. Eso foime, vas falando con xente, vas preguntando, vas enterándote, cada vez sabes un pouco máis. Hai unhos anos, a Casa da Gramática de Nolle, que ten unha revista, decidiu facer un libro sobre os barcos do exilio. Entón preguntaronme se eu faría o do As, e dixen que sí, e aí foi a primeira gran aproximación ao tema da fuxida
e a Manuel e a todos os compañeros que fuxen con ele, porque o libro que se presenta mañá é un libro que leva o nome de Manuel Rodríguez Louro porque é o fío conductor, é o que vai ser víctima do Holocausto, pero é un libro bastante coral porque en realidad falo de todos os compañeros que escaparon con ele e que secuestraron o barco. A que se dedicaba Manuel? Que sabes da vida dele? Bueno, de Manuel sabese pouco porque é un mozo que escapa ao monte con 21 anos e que morre con 25. E naquel tempo, nestes lugares, non era moi doado deixar moita memoria. A memoria que ele pode transmitir de ter vivido máis anos aos seus fillos e aos seus netos desapareceu toda porque ele non sobreviviu a nada. Entón, bueno, sabemos que era mariñeiro. Aí era mariñeiro? Era mariñeiro. Estaba afiliado ao Pósito de Pescadores do Pindo. O Pósito de Pescadores, o edificio foi construído nos días da República. Ele consérvase a cartilla de afiliación ao Pósito de Pescadores do Pindo, que é un dos documentos que se incorporan no libro. Pero sabemos tamén que o que soñaba realmente él era ser zapateiro. Traballaba de mariñeiro, pero él gustaría de ser zapateiro. Temos unha foto familiar, sabemos que o seu avó traballou no porto de Nova York, que construiu unha casa, ele era do lugar da Torre, construiu unha casa no lugar da Torre, e logo o pai de Manuel construiu outra enfrente. As casas consérvanse, eran 7 irmãos, bueno, 3 estuveron fuxidos aí no Pedregal. Pouco máis sabemos que non sexa xa a raíz da fuxida ao monte e de toda a peripecia que van a vivir despois. O que sabemos é que era unha familia humilde, que eran mariñeiros, que o seu pai non bautizou a ningún fillo, pero no verán de 1936 alguén peta na porta da casa e lle di que se non bautiza os fillos o vai pasar moi mal. Entón bautiza os pequenos, pero Manuel o maior, Manuel e Joaquín non queren ser bautizados, neganse a ser bautizados, os 3, pero bautiza os demais. Bueno, esa era a circunstancia de terror e de falta de liberdade que se vivía naquele momento, despois do 18 de xullo de 1936. Manuel, que ten de alcume Marrolas. Marrolas. Marrolas é moi coñecido aquí, o alcume de Marrolas. Onte chamoume Emilio Villar para decirme que non podía ir a presentación de mañá, porque non está, pero díxome que cando ele empezou a militar políticamente en C, a xente de dereitas chamáballe Marrolas, porque Marrolas chegou a ser sinónimo de, bueno, non sei como decir, de roxo. Militante de roxo, digamos, ou de militante antifranquista. Hostia, pois eu eso non sabía. Na Costa da Morte logo. O sea que, eu que sei, fai 25 anos ou 30, si eras dun partido nacionalista, eras un Marrolas. Non o sei, a él chamabanlle Marrolas, a él particularmente chamabanlle Marrolas. Increíble. Que? As cousas que nos enteramos aquí. Bueno, Marrolas, o nome fuxese moi popular porque ademais anos despois de morrer Manuel apareceu por ezar un personaxe, unha especie de vagabundo que decía que era Marrolas. A nai de Manuel e os irmãos foron a velo e a falar con el e non era, pero na comunidade quedou a memoria de que Marrolas volvera, sempre quedou, e sempre negaron, bueno, todo o mundo non, pero moita xente da comunidade negou que Manuel morrera en Matajaros, que non hai dúda de ninguna porque está todo probado. Pero supoño que tamén naquele momento cando aparece este home dicindo que Marrolas, pois lle dá tamén máis dimensión aínda ao nome, ao alcume de supoño que por eso, bueno, hai bastante tradición dese nome de Marrolas en este territorio. Bueno, estamos aquí na Illa Lobeira. Que vínculo ten este Manuel ca Illa Lobeira? Que nos podes contar desa aventura épica de fuxida? Bueno, pois a Lobeira é un vínculo definitivo no seu devir, porque eles están no monte e observan que
as fins de semana, aquí quedaban fondeados os barcos que recollían a sardiña para as xeiteiras. Galeóns, entón, eran galeóns. Bueno, galeóns exactamente non, eran, bueno, non sei se eran galeóns, hai fotos do as. Non sei, podería enseñar ou mandar unha e tú mirarás se é un galeón ou non. Pero eran barcos de vela, non? De motoveleros. Pero con dos mastros, con cabina, eran Sí, sí. barcos que cargaban moita sardiña e que a levaban ás algadeiras. Entón, eles hai a fin de semana que ven que quedan aquí fondeados dous barcos, un deles é o As, de Antonio Ensez, que era un catalán de Muros, a fábrica de Sence, onde está ahora a escola esta de Vela, na entrada de Muros, vindo de Noia, non sabes, a esquerda, sobre a praia da Virxe. Esa era a fábrica de Antonio Ensez. Tamén tiña a fábrica no porto de Quilmes, a primeira salgaleira que hai, ou a última, indo polo Carreiro, unha grande, que ten unha pedra diante para sentarse dentro do portillo, esta tamén era de Antonio Ensez. O sea que era un empresario importante, non? Dentro. Entón, eles acordan, son 13 os que deciden que van a intentar fuxir por barco. Entón falan cas familias, as familias lle deixan no porto do Sinal, escondido debaixo dunha chalana, empanadas de millo, pan, auga, comida para poder sobrevivir. Consérvase na memoria do Ézar unha muller maior os ve baixar e lles di: onde ides, meus filliños? E tamén lles dá unha empanada de millo para que beben. Eles deixara un amigo da familia, dunha das familias, lles deixara unha xeiteira aparellada no porto para que pudese navegar hasta aquí. Navegan aquí, secuestran o As, son 13 uns do Ézaro, a maior parte logo do Pindo, comprendendo como Pindo, pois o Pindo Sinal, o porto de Quilmas, a Curra, Quilmas Pobo, Quilmas Porto, ese territorio, daí son os 13, menos un que de Santiago. Bueno, collen a embarcación, veñen, secuestran o Asco ca súa tripulación, que ten 4 tripulantes que estaban na embarcación. Van ao porto de Corcubión, aí rouban gasóleo, aí fan auga, rouban gasóleo dos outros barcos para ir acumulando combustible. Fan o mismo no porto de Fisterra e lanzanse mar cara ao norte a navegar. O combustible, eso o fan a mediados de outubro de 1937. Os pilla un temporal moi duro, eso hai memoria tal, que hasta que os atopa un barco británico que lles dá remolque hasta Bristol. O de Bristol é outro capítulo que podemos contar si queres. Por suposto. Eles chegan a Bristol, o xornal de Bristol, un xornal vespertino da tarde de Bristol que se chama Evening War, dá noticia moi amplia xa da primeira páxina dos españoles que chegan fuxidos nun barco ali. Vese a foto dos 13 co puño en alto cantando internacional, contase, non sei hasta que punto é lenda ou hasta que punto é verdad, que de unha taberna sale alguén correndo, berrándolles en galego: iso aquí non, para que non canten internacional no porto de Bristol, debe ser que non conviñe. No xornal publican esa foto deles cantando internacional, unha foto de 3 dos 4 mariñeiros do As que secuestran e unha foto do As abarroado no porto de Bristol e vigilado por un policía. Bueno, contase como chegaron, falase das 2 Españas, fai unha declaracións un párroco que é o que os vai acoller no centro de acollida e que lles dá, quen consigue que a comunidade os alimente durante un tempo, e lles dé a roupa, e lles dé a tal. Eles piden o asilo, e o asilo, Gran Bretaña non lles concede o asilo por aquela política franco-británica de non intervención no conflito español.
Entonces, os 4 tripulantes do AS non hai duda, van a ser repatriados a España franquista, eran secuestrados. Pero os 13 deciden que queren volver a España republicana, entonces a través dos Pirineos entran en Cataluña. Dos 13 a 11 van a loitar co exército republicano, máis ou menos sabese en que lugar, en que unidade estiveron destinados. En concreto, Joaquín e Manuel van a estar no batallón Lister e van a loitar de derrota tras derrota hasta a derrota final, o exilio. No exilio, nos campos franceses, morre un deles dunha herida de bala que supoño que se gangrenou. Varios son feitos prisioneiros polas tropas franquistas antes de cruzar a fronteira e van a ser condenados a cadea porque desde que secuestran o AS en Ferrol ábreselles unha causa contra os 13 por piratería, secuestro e rebelión. Os que van a caer prisioneiros do exército franquista na derrota da República pois van a cumprir a condena, e os que consiguen escapar, entre eles Manuel e Joaquín e outro famoso que é Ferrer, non. Bueno, as vidas de Joaquín e de Manuel, que está ao campo de Argelès-sur-Mer en Francia, é tan famoso, tan grande, na praia, con frío todo, estiveran xuntas e separanse. E a min tamén me levou a investigar a figura deles os dous, sobre todo de Manuel, porque conmóveme moito a deriva e as disxuntivas que a vida marca con respecto das persoas que viven xuntos na casa, escapan arriba, secuestran, tal, van a loitar, pasan a fronteira aínda xuntos, e hai un momento en que se separan. Joaquín ten a sorte de embarcar no Winnipeg, o barco que fleta Pablo Neruda en nome do goberno chileno e que vai a levar a Chile a 2.200 exiliados. Pero Manuel non ten esa sorte. Manuel queda é reclutado por os franceses para formar parte dos batallóns de traballadores estranxeiros que cavaban trincheiras e colocaban arame de espiño diante da previsible invasión alemá. A invasión producese, a derrota de Francia tamén. E a maior parte dos traballadores republicanos que estaban nos batallóns o que fan é tirar as picos e as palas e coller armas dos franceses e poñerse a lutar con eles. Hai unha carta que non se conserva, pero que se conserva parte da memoria familiar, que nos permitiría pensar con certo criterio e certo fundamento que Manuel chegou a estar na batalla de Dunkerque. Por qué? Porque na carta que escribe, de que se garda a memoria na familia, decía: estuve nunha batalla na que había máis avións no ceo que gaivotas hai no Ézaro un día de temporada. Esa batalla, a primeira gran batalla na que a aviación participa de maneira masiva, é Dunkerque, o embarque do exército francés e británico en Dunkerque. E aí participan ademais miles de españoles que cubren as dunas e que ao final non os deixan embarcar, os deixan abandonados. A eles non os deixan embarcar, agás os que forman a brigada de Leclerc, porque Leclerc, o comandante, di que os españoles que loitaron con eles van con eles e consiguen ser un barco, os demais quedan nas dunas a merced dos alemáns. E, bueno, son xunto con máis de 1 millón de prisioneiros holandeses, belgas, franceses e británicos, son mandados a unhos campos de prisioneiros que os alemáns teñen espallados por toda Alemania e por toda Austria, que se chaman Stalags. Os Stalags eran uns lugares onde iban prisioneiros de guerra, onde os prisioneiros estaban rexidos polo réximen da Convención de Xenebra, é dicir, que, bueno, tiñan unha vida, non eran, digamos, castigados, podían escribir a casa unha vez ao mes, recibir unha carta tamén ao mes, tiñan tempo libre, bueno, era o réximen da Convención de Xenebra de prisioneiros de guerra. Pero el escribe desde aí, nós sabemos que estuvo no Stalag 12D, o sea, mira, canto estuvo que a ver si é o 12, que hubo 11 antes, ese é o D, que hubo un A, un B e un C seguramente, de Trevers, é dicir, na localidade de Trevers en francés, Trevier en alemán, hubo varios campos de prisioneiros. El estuvo no 12D, de Trevers,
e desde aí supoñemos que escribe a carta, porque senón non tivo outra ocasión de mandar unha carta a casa. Pero en novembro de 1940 o ministro de Exteriores español, Serrano Súñer, cuñado de Franco, vai a Berlín a preparar a entrevista de Franco con Hitler en Hendaya. E durante a entrevista o ministro de Exteriores alemán pregúntalle que fan cos presos republicanos españoles. E Serrano contesta que fagan o que queiran, porque o goberno español non o recoñece como españoles. Entón, a partir dese momento, empeza a situación dramática de todos os presos españoles que estaban nos campos, nos estados. Son declarados apátridas, se lles coloca un triángulo invertido, que é o símbolo dos españoles que estuveron nos campos, é un triángulo invertido. O que pasa é que os alemáns, como saben que todos esos apátridas son españoles, colocan unha S igual no medio, pero levan o triángulo invertido. E empezan as deportacións aos campos. O campo que máis españoles vai albergar, xa se chamaba Campo dos Españoles, era Mauthausen. Son miles os que chegan ali e miles os que morren nese campo, 286 escalóns que tiñan que subir, escalóns de barro, baixo a chuvia, cargados cas pedras de 50 kg da canteira de Gusen. Bueno, entra no campo un dos primeiros trens que chegan a Mauthausen, que é un tren que chega o 21 de xaneiro de 1941. Dese tren sabemos como foi a viaxe, como foi a chegada, porque hai bibliografía de supervivintes que foron nese tren, no mesmo tren que Manuel. Hai os registros do campo de Stalag, do Stalag, do campo de prisioneiros, que nos di que Manuel saliu deportado que día para Mauthausen, que número lle gravaron ao brazo, porque deixa de ter nome, pasa a ser un número 4148. Bueno, eu supoño que enfermaría, porque dentro dos campos de Mauthausen era un campo tamén con moitos subcampos. Estaba o subcampo de Gusen, que era onde estaba a canteira, e dentro de Gusen estaba o castelo de Harting. E no castelo de Harting, que é un castelo bonito, que se visita, naquel momento un grupo de investigadores nazis estaban buscando a mellor fórmula para a solución final, para o que iba a vir despois das cámaras de gas. Entón, facían experimentos con xente que enfermaba no campo, que xa se veía que o mellor iba a morrer, ou mellor non morría si era tratado, pero que non trataban a nadie, entón ingresa en Harting e vai a morrer gaseado o 16 de setembro de 1941. Bueno, esa é un pouco a historia de Manuel. O sea que morriu como os xudíos, gaseado. Como xudeus, pero mellor individualmente, un grupo pequeno, sí, pero probando a fórmula que se lle aplicou logo aos xudíos. Eran como que di os conexillos de Indias. Os conexillos de Indias en aquel momento para a obtención da mellor fórmula para a solución final de facer desaparecer etnias enteiras, unha barbaridade. E, bueno, a min a historia da xente do Holocausto conmóveme todo o que conmóveme as víctimas do franquismo aquí, a xente das cunetas, os fusilados, a xente da guerrilla, a xente perseguida, conmóveme, e teño dedicado, bueno, traballo e parte de miña literatura a eso, pero no Holocausto hai un grado de perversión, e un grado moral de perversión maior, porque o Holocausto, ao fin e ao cabo, non é máis que a invención, un proceso industrial para facer sufrir e para matar. Canto máis capacidade teñas de facer sufrir e de matar, mellor. E ademais en pouco tempo, rapidamente, trascenda, ou facer sufrir como no caso de Mauthausen. Entón, bueno, decidín que escribía un libro sobre Manuel, a Asociación para a Recuperación para a Memoria Histórica estaba interesada nel, porque a Diputación
acaba de crear unha colección. O primeiro libro que se publicou foi o de Héctor Pose, aí presentado de 15 días, en Malpica, cos fuxidos en barco de Malpica, e tamén deportados a Mazaos, en algúns. Tamén en Mera hai un barco que, bueno, saliron de varios sitios. Salen de varios sitios, pero o libro é dedicado aos deportados aos campos, ou a colección. Entón, bueno, empezou polo de Malpica, hai moitos galegos que morreron en Mazaos, bueno, moitos, creo que son 109. E, bueno, decidíme escribir este libro, que, bueno, texto non levara moito, porque non é contas por aproximación, por comparación, porque lees outra xente e podes ir tal, pero é pouca documentación que se conserva de Manuel, é pouco donde podes furgar para atopar a biografía dele. Ora, si hai documentos, porque, como che decía, está a cartilla do depósito de pescadores do Pindo, hai unha foto familiar de cando Manuel era pequeno, está a causa aberta en Ferrol, que a sentencia contra os 13, está toda a documentación do Evening War, o periódico, cas 3 páxinas que lle dedica a información, e incluso hai un anuncio de poxa do VAS. O VAS nunca volve poxase en subasta pública, no libro vai o documento de anuncio da poxa. Logo temos o rexistro do Stalag 12D de TGV, donde xa di que morreu gaseado en Harting, porque debe ser unha anotación final. Temos o certificado alemán, o francés e o español da morte. Bueno, máis ou menos, eu creo que esa é, non sei se ve algún documento máis, é posible que vaya algún máis, pero bueno, basicamente. E o cadáver todos son unha fosa común, me imagino. No, o cadáver a queimar. A queimar. A queimar. Claro, os queimaban. A queimar, directamente. Bueno, pois isto do que vas a falar mañán, ides a falar deste libro e despois ides, que me dixeches, a descubrirse unha placa, un memorial, unha placa na súa memoria, para que sempre se poda repetir o seu nome. Hai máis, en Dumbría é curioso, porque hai outros 3 homes que morren en Mazaos tamén. Un Manuel Piñeiro, que é de Berdeoga, Silvestre Albite, que é de Olveira, e Solino Caamaño, que é de Dumbría. Foron 4. Bueno, agora faise homenaxe a Manuel, eu espero que os outros 3, cada un no seu lugar, teña tamén unha placa de memoria para que poda repetirse os nomes deles, xa que non puderon escoitalo decir moitas veces, que non puderon seguramente nin escoitar palabras de amor, nin decilas, que as podamos decir. Por certo, antes de que marchara Manuel, estaba casado? Non. Home, non sei se tiña moza, non se sabe, non que se conserva. Digo por si tiña descendencia, ti falaras con... eu que sei. Falei cos sobriños. Cos sobriños. Cos sobriños, sí. Hai unha historia moi potente dun dos irmãos, o pai de Carmen e de Juan Carlos, que son os dous, sobre todo Juan Carlos, que máis me axudou. Sigue. Pero non creo que estivera casado. E eu non sei se coñeces que hai un poema de Xan da Centola, o poeta, este poeta popular maravilloso que vive en Caldebarcos, que lle dedicou aos fuxidos do Pedregal, e quería ler só un cachín. Se tuveras enteiro, xa podías ler enteiro. Non o teño enteiro, porque o teño en Coruña e non o teño enteiro. Entón di Xan da Centola: cando miro o Pedregal, as pedras reflexanme as vosas caras. Vexo Ferrer, vexo Caamaño, vexo Marrolas, vexo Perillo e moitos máis. Pasando por tanto sofrimento, vexo as boas nais chorando, con tanta dor e tanto lamento. Moitas gracias por acompañarme outra vez. Gracias a ti por traer. Temos que seguir presentando libros teus aquí. Eu estou escuitando a la Oronse, como unhas baleas xibarte se están comunicando entre elas. Están, creo que no seu idioma, dicindo, está Chisco na Lobeira, está preparando algo por aí. Temos que presentar ese gran libro aquí. E para o ano que ven, se non é ese libro, pois outro, vimos aquí, que creo que poucos lugares no mundo
son tan peculiares, tan auténticos como este para facer presentacións de Ora, que ben libros. podemos, bueno, eu son o heredeiro do patrimonio intelectual de Pepe Fernández Ferreiro. Vou a sacar un libro póstumo de agora cara a inverno. A mellor podemos falar dese. Bueno, Sempre teremos de que falar. o que queiras. Aquí na miña canal subo vídeos de xente da cultura que ven aquí a presentar pois todos os seus proxectos. É un aprendizaxe que facemos. O que acabamos de facer ti agora eu é un aprendizaxe da nosa propia historia, cousas que non se saben, que están aí escondidas e que agora se están empezando a espallar. Pois nada, moitas gracias, Chisco, que medre o mar e que siga medrando o teu talento e as túas cousas. Sin mascarilla.